Acompasados polo xeneral Caio Antistio o Bello, as lexións romanas entraban con esta expectación pola ponte romana para tomar a cidade. Numeroso público achegouse ao monumento lucense para non perder o paso desta representación, unha das máis tradicionais e vistosas no arranque do Arc de Lucus. Lucus Augusti abriu de novo as portas da muralla para empaparse do seu legado romano. Gracias á implicación de toda unha sociedade, de todo un pobo, de toda unha cidade, que eu síntome tremendamente orgullosa como representante de todos os lucenses. A alcaldesa de Lugo, acompañada polo presidente da Deputación e membros do Senado, pasearon polo Imperio para dar o pistoletazo de saída aos principais actos do primeiro día da festa romana. Isto, pois, ao final, é traer xente a Lugo, crear ambiente nas calles e crear o espectáculo que se crea todos os anos co Arc de Lucus e generar riqueza, que ao fin e ao cabo o ambiente festivo tamén deixa na cidade moito dinheiro. O ritmo das gaitas e tambores dos de Lugunum, a comitiva visitou o mercado da Praza Mayor para saudar os comerciantes que desde ben cedo xa ocupan o centro da cidade con numerosos produtos. Podemos mercar desde unha pedra para facernos un tatú de época por pouco máis de 10 euros, con maquillaxe incluído. Cada aplicación viene a durar 3-4 días con calidad de color. Son resistentes al agua, podemos ir al mar, piscina con él, y se eliminan con desmaquillante. Entonces te permite también quitarlo cuando quieras. Ou completar o noso look de castrexo con trenzas de quita e pon como estas. Este año la novedad es que las tengo con una ranita, entonces se pueden poner y quitar cuando quieras. La pones así, la puedes esconder un poquito en una capa del pelo y ya te queda. A mí me encanta venir aquí porque se ve que toda la ciudad se involucra, que se disfrazan hasta los perros, los carricoches, bueno, es muy bonita, es muy divertida, la gente se ve que se lo pasa muy bien. En outro escenario típico desta festa, a castra, o druida de Lugunum explicaba con esta demostración a importancia do lume no antigo imperio. Este ano temos unha palloza nova, a de druida, donde ademais de ter ali todas as plantas medicinais, que agora chegou a primavera, estivemos recollendo as plantas para preparar as pócimas para este ano. Ademais disto, como bo druida, tamén este ano imos facer a lectura da vontade dos deuses para se coñecer o noso futuro. Para visitar este campamento, no que 6 asociacións amosan como se vivía hai 2000 anos atrás, hai que irse este ano ao Parque de Rosalía. Que veñan aquí, que non se o perdan, é o máis importante do Arc de Lucus, está aquí, aquí. E isto non fixo máis que comezar. Por diante quedan 2 días de desfiles, pelexas, espectáculos e actuacións en cada recuncho da cidade. O mellor, facerse cun programa e gozar dunha festa que aspira a ser internacional. Traballando xa para calzar que sexa declarada Festa de Interés Turístico Internacional, esperando que o tempo nos acompañe, que nos axudará a que sexa todo un éxito. Porque, como non é o mesmo contalo que vivilo, pasen por Lugo e comproben a maxia do Lucus Augusti.